Ola, apreciado público, boas tardes. Imos vos contar unha orixinal e divertida historia que se chama Quen é o máis forte do mundo? Todos e todas todas as compañeras e as compañeras nos temos esforzado moito en preparar esta historia para que pasemos juntos un momento agradable e para que poidamos pensar nos valores e nas persoas que son importantes. Por certo, alguén dos presentes sabe quen é o máis forte do mundo? Imos comenzar e xa falaremos ao final. Como todos sabemos, as formigas son moi traballadoras. Agora están xuntando alimentos para o inverno. Sempre traballan en equipo, cada unha delas van coa súa tarefa. Só a serea. É a hora de relaxarse. Hoxe foi un día moi duro. É a hora da cea. Ese emocionante momento do día no que a formiga sabia conta historias sobre grandes formigas antepasadas, formigas loitadoras e guerreiras. ¡Contanos un mundo! Esperade, sen presa, que non tengo pensado marchar correndo. Hace moitos anos había unha formiga que se preguntaba moitas cosas. Por que chove no inverno? Por que as plantas absorben dióxido de carbono? Quen será o máis listo ou lista do mundo? Hasta parecía un alumno de cuarto curso no Colexio Humberto Juárez. A formiga sabia rematou o seu relato e chegou o momento de retirarse a descansar. Pasaba a noite e unha das formigas non podía dormir. Pensaba na historia que viña de escoitar. Tamén era unha formiga inquieta e preguntábase: quen será o máis forte do mundo? Ela tiña que descubrilo coa axuda das súas compañeiras. Ao día seguinte, a formiga inquieta e as súas compañeiras paseaban polas frescas ervas da mañá cando de súpeto escoitaron o canto de un paxaro. Bos días, amigo paxaro. Onde vas con tanta presa? Pois ando voando, e voar é unha cousa moi complicada. Estou practicando para ser un páxaro piloto. Ah, eu do voar non sei nada. Unha cousa que me parece rara. E vos, por que non estades traballando? Estamos combinando unha cousa. Ti que voas tan ver todo desde o ceo. Podríanos axudar nunha cousa? Quen é o máis forte do mundo? É unha pregunta moi complicada. Non a sei, pero Moucho que sabe todo poderá axudarvos. Eu irei con vos. Todas as amigas e os amigos xuntos encamiñáronse á casa do Moucho e a chegar diante del despertárono. Bos días, amigo Moucho. Desperta. Bo día.
debe interrumpir o meu sono. Debe de ser un asunto moi importante. Foi ela, pero sí, é unha pregunta moi importante. Dinos, amigo Moucho, quen é o máis forte do mundo? Pois, miñas amigas, iso é moito preguntar. O sol é o máis forte do mundo que nos dá calor, luz, enerxía cada día de nuestra vida. Bo día, amigo Sol. Nos andamos averiguando. Vimos de parte do Moucho e queremos facerche unha pregunta. Non queremos que nos chamusques, só queremos saber se ti é o máis forte do mundo. Pois, miñas amigas, iso é moito preguntar. Eu son importante para a vida de todo o que hai na Terra, pero hai alguén máis forte que a min, sabedes? Se as nubes se poñen diante de min, eu desaparezo. Chamamos as nubes. Somos as nubes que vimos cheas de auga. Quen nos chama? Somos nós que nos andamos a averiguar. É certo que vos, coa forza do sol, antes teníamos frío ahora? Antes teníamos calor e ahora frío? É certo que vos sois o máis forte do mundo? Pois, miñas amigas, iso é moito preguntar. Pode ser, sí, pero aínda hai alguén máis forte que a min, que nos, o vento que nos arrastra. Chamemos o vento. Vento! O vento arrastra as nubes e tambalea a todos. Quen me chama? Bo día, amigo Vento, somos nós que andamos investigando. Vento, ti si que eres forte, que arrastras as nubes que tapan o sol. Este é o máis forte do mundo. Pois, miñas amigas, iso é moito preguntar. É certo que son capaz de mover as nubes, pero ainda que son importante, hai alguén máis forte que a min. Veredes, unha ringleira de árbores, pódenme parar. Que non quere ver? Nós! O vento mostralles como unha ringleira de árbores pode paralo. Bo día, amigas árbores. Chegamos ata aquí buscando. Hai que ver que fortes sodes, as árbores fortes capaces de parar o vento que arrastre as nubes que tapan o sol. Xa está, se encontramos as máis fortes. E iso é certo? Sodes vos as máis fortes do mundo? Pois iso que as miñas amigas, iso é moito preguntar. Somos fortes, pero aínda hai alguén que nos supera. O lume pode nos queimar, hai que chamalo. Lume! O lume tirou coas árbores ata consumilas. Bo día, amigo lume. Andamos por aquí observando. Ti sí que es forte. Queimas as árbores, que paran o vento, que moven as nubes, que tapan o sol. Es ti entonces o máis forte do mundo? Pois miñas amigas, iso é moito preguntar. Sí que son forte, pero en que pode comigo. Algo que me poda pagar.
vamos polo mundo escoitando e preguntando: este é o máis forte do mundo? Non. Que forte és? Que apagas o lume, que queimas árbores, que paran o vento, que arrastran as nubes, que tapan o sol. Este é o máis forte do mundo? Pois, miñas amigas, iso é moito preguntar. Creo que non son eu. A vaca veba ata facerme desaparecer. Chamámola! Vaca! A vaca dispúxose a beber toda a auga. Oh! Sí que es forte! Que bebe a auga, que apaga o lume, que queima as árbores, que tapan o vento, que moven as nubes, que tapan o sol. Este é o máis forte do mundo? Pois, miñas amigas, iso moito preguntar. Eu son moi forte, certo que sí, pero hai quen que pode comigo. O bebé que bebe todo o meu leite. Bebé! O meniño bebe o leite da vaca. Hola, amigo bebé, ti sí que es forte, que bebes o leite que dá a vaca, que bebe a auga, que apaga o lume, que queima as árboles, que paran o vento, que move as nubes, que tapan o sol. Este é o máis forte do mundo? Pois, miñas amigas, iso é moito preguntar. E bebo a leite que me sabe ben, pero aínda hai alguén máis forte que a min. Que? A montaña moito máis forte e grande que a min. Chamámola? Montaña! Hola, amiga montaña. ¿Quién me chama mentres durmo? Somos nós que paseamos por aquí. Que grande forte eres, superas o bebé, a vaca, a agua, o lume, o vento, as árbores, o sol, as nubes. Este é o máis forte do mundo? Pois miñas amigas, iso é moito preguntar. Creo que non é certo. Hai alguén máis forte que a min que é capaz de me furar. Escoitade ben, ti, formiga, cada unha de vos, aínda sendo pequeniña, sodes capaz de facerme buratos e construir formigueiros con galerías e pasadizos no meu interior. As formigas moi sorprendidas non podían creer o que estaban oindo. Entón, son eu o máis forte do mundo? Todos somos importantes e fortes nas nosas tarefas e nos necesitamos uns a outros, pero vos sodes un exemplo para todos e todas. As palabras da montaña deixaron pensativa a inquieta e pequena formiga. Atopaste xa a resposta? Aunque seamos pequenas, a voluntade e o traballo en equipo axúdanos a mover as montañas dun lado aos outros. Tes razón, sabes que pensei? Que para ser grande e chegar ao ceo hai que empezar desde o chan e sendo pequeno. Todos abrazáronse satisfeitos e felices de saber que as formigas son seres importantes e pequenos. Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un día.
Siempre que llueve escapas sus consejos de mamá, y con la bendición de tus ancestros llegarás. Tambor, tambor, tambor que llama tambor, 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 tambor de mi madre tierra. Tambor, tambor, tambor que llama tambor, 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 tambor de mi madre tierra. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Hola. Hola. Hola, Anxo, que tal? Hola a todos. Estou de acordo cos formigas. Para ser grande e chegar ata o ceo hai que empezar desde o chan e sendo pequeno. Nos aínda estamos nesa banda de pequenos e pequenas. Bueno, pequenos sí, pero persoas tamén. Estivemos coñecendo os nosos dereitos e creo que vai sendo hora de que os coñezamos todos. Non creedes? Sí! Os dereitos dos nenos e nenas son inalienables. Inalia que? Inalienables, que significa que ninguén nos los pode quitar e que deberían ser para todas e todas nenos e nenas do mundo. Bueno, creo que xa temos dereito de coñecer os nosos dereitos. Un dos dereitos máis importantes é o dereito á protección e a ser ben tratados e tratadas. Os dereitos son como un escudo, protéxenos das injustizas e de todo o malo. Debe ser unha protección especial para o noso desenvolvemento físico, mental e social. Dereito a non ser discriminados, que non se nos aparte nin se nos ofenda por ser de outra raza, sexo, color, religión ou porque falemos outra lingua. Todas persoas somos igual y todas persoas somos libres. Non o esquezades, se non vos traten igual, hai que protestar e denunciar. Dereito a ter un nome e unha nacionalidade desde que nacemos. Eu chámome Nico, pero imaginade que eu non tives nome e data de nacemento e non me podería prestar. Ter un nome é saber quen somos e que os demais poden identificarnos. Dereito á vida, a ter unha familia. Eu teño e vos tamén. A familia quérenos, danos seguridade, protéxenos e danos cariños. A nosa familia debe educarnos co seu exemplo e ser responsables por nós. Todas as familias son fantásticas, sobre todo cando son a nosa propia familia.
calor e na que vivir coa nosa familia. Aunque sexa unha casa, sexa un fogar onde poidamos vivir con comprensión, tolerancia, amizade, amor e protección. Dereitos dos nenos. Dereitos dos nenos e das nenas aos que lles custe máis camiñar, falar ou aprender. Hai que darlles todo o noso cariño, sobre todo o respeto. Eles e elas teñen dereito a recibir atención e os cuidados especiais que necesitan para que poidan medrar da mesma maneira que os demais nenos e nenas e poidan disfrutar das cousas boas da vida. Dereito a estar sans, a disfrutar duns servizos médicos reitados, vayamos onde vayamos. Se ademais hai unha situación de risco ou emerxencia, nosas nenas e os nenos temos de ser os primeiros en ter atención. Dereito á educación. Ese significa que temos que ir á escola e aprender a ler e escribir de forma gratuita. Así, todos e todos podemos medrar e aprender da mesma maneira. Aínda que pensedes que a escola é un rollo, debemos sentirnos afortunados de poder asistir a ela cada día, ata cando toca control de mates. Dereito á alimentación. A que vos gusta comer, pois ninguén debería pasar fame en ningún lugar do mundo. Agora mesmo hai moitos nenos e nenas que non teñen comida e iso non está ben. Temos que protestar e axudar. Nós, os nenos e as nenas, aínda non temos idade para traballar. Non nos poden obrigar a facer cousas que aínda non estamos preparados e preparadas. Como somos moi pequenos e pequenas, a xente cree que pode facer o que queira con nós e iso non está nada ben. Temos que dicirvos que os deberes, facer a cama, poñer a mesa ou facer outros recados non conta como traballo. Iso son tarefas que sí podemos facer. Dereito a xogar e ter recreo. A min encántame xogar e seguro que a vos tamén, non si? Hai que defender a nosa imaginación e fantasía a través dos xogos. Por se hai alguna profe por aquí, aproveitamos para pedir un aumento de recreo. Entre todos e todas debemos defender estes dereitos e non deixar que ninguén nos los quite, nin a nós, nin a outros e outras nenos e nenas que non teñen tanta sorte. E que non os leve o vento, nin os queime o lume, nin os tapen as nubes, nin os enterren na montaña. Contamos con vos, con todos vos, grandes e pequenos, para facer un gran equipo e que non importe ser forte, senón que todos colaboremos. Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida.
Hola. Atención, atención, vamos dicir canto dineiro hemos recaudado. Enhoraboa, hemos recaudado aproximadamente 900 euros. Gracias por a vosa colaboración. Xa non temos máis, se queredes, marchamos.